O 15 de febreiro de 1977, os labregos das Encrobas, no concello de Cerceda, protagonizaban unha das maiores revoltas que se viviron na transición en Galicia. Homes e mulleres enfrontábanse abertamente á Garda Civil. Negábanse a abandonar as súas terras, expropiadas para que Fenosa construíse a central térmica de Meirama. Naquelas terras expropiadas, érguese desde hai 30 anos a central térmica de Meirama. Para producir electricidade, as súas chemineas botan ao aire o 10% de todo o dióxido de carbono que se emite en Galicia. Digamos que Meirama pode ser un exemplo dos custos sociais e ambientais que tivo para Galicia a instalación de certas industrias. Pero a industrialización tamén tivo os seus beneficios. Diso imos falar neste capítulo, dos custos e dos beneficios que tiveron para Galicia a forza modernizadora das máquinas e a industrialización. O peso da agricultura sobre calquera outra actividade foi unha constante na nosa historia. Pero nin o mundo urbano nin o rural foron alleos á actividade artesanal manufactureira. No século XVIII, unha de cada 3 familias galegas realizaba algunha actividade deste tipo, como fiado, tecido ou olería, con destino á venda. Había manufacturas dispersas no rural, ferrerías, canterías ou fabricantes de curtidos e olas. Pero, de todas elas, a máis importante foi a produción de liño. No século XVIII a industria téxtil de carácter doméstico era a máis destacada de Galicia e dáballe traballo a unhas 75.000 familias. Tratábase dunha ocupación auxiliar sobre todo das labregas. Realizábanse tecidos de liño non só para consumo propio, senón para vendelos fora, a Castela e a Andalucía. Aquí no Castelo de Vimianzo podemos ver como era todo o proceso da fabricación do liño. O caso é que o protagonista da nosa primeira historia, o Marqués de Sargadelos, conseguiu parte do seu capital grazas ao comercio do liño. Cos cartos conseguidos con ese comercio, construíu os que serían os primeiros altos fornos de España, que lle deron fama e riqueza e que despois derivaron na industria da louza que chegou ata os nosos días. Antonio Raimundo Ibáñez, futuro Marqués de Sargadelos, é un fidalgo asturiano que vive desde os 18 anos en Ribadeo, un porto importante na Galicia da época. Dedícase ao comercio marítimo no que empezou importando viños e augardentes cataláns. Agora está inspeccionando, xunto co seu socio compostelán, Xosé de Andrés García, un cargamento de liño que acaba de chegar procedente do Báltico á aduana de Ribadeo. Nos últimos anos, a demanda de lenzos galegos medraba, tanto nos mercados casteláns como nos ultramarinos, grazas á apertura do Porto Coruñés ao comercio directo con América en 1765. Co aumento da demanda de tecidos, o liño producido en Galicia non era suficiente. Por iso, impórtase de Riga e de San Petersburgo. Ibáñez conseguiu permiso da Coroa para ese comercio. Unha vez á semana, as fiandeiras van ao almacén central de Ribadeo. Alí, obteñen o liño que solicitan e volven días despois cos lenzos xa elaborados. Este é o edificio da antiga aduana de Ribadeo, onde Ibáñez fixo bons negocios. Cos cartos gañados, construíu un alto forno. E por que un alto forno? Pois porque daquela, na comarca había moita tradición de traballar o ferro e había unha gran demanda dese metal. As ferrerías tradicionais concentrábanse nas áreas montañosas de Ourense e Lugo, zonas próximas ás vetas de ferro e a grandes bosques necesarios para fabricar carbón vexetal que serviría de combustible. Tamén necesitaban auga de ríos como forza para mover os enormes martelos de fundición. Esta ferrería da Penacova é un exemplo das ferrerías tradicionais que xa funcionaban no século XVI e que seguían traballando no XVIII, cando Ibáñez tentou superar tecnolóxicamente este tipo de instalacións e construir un alto forno como os ingleses, algo totalmente novo en España. E o caso é que conseguiu o seu obxectivo cando obtivo o permiso real en 1791. Antonio Raimundo Ibáñez, o seu socio Xosé de Andrés García e o enxeñeiro Francisco Richter estudan os planos da fábrica de ferro de Sargadelos.
As obras están a piques de rematar despois de 3 anos de traballo intenso. Esas obras incluían non só o alto forno, senón presas e canles, carboeiras, almacéns e tamén casas para os obreiros. Ían necesitar uns 200 homes para poñer en marcha a siderurxia, moitos máis ca nunha ferrería tradicional. Van contar ademais coa axuda de técnicos procedentes do País Vasco, que son recibidos polo propio Ibáñez. Os técnicos ocuparánse da fundición e do moldeo do ferro. Ibáñez quere informar a todos dun cambio de plans fundamental. Sargadelos non vai fabricar, como se pensaba nun principio, olas para colgar nas gramalleiras, senón que vai fabricar municións. O exército quere asinar un contrato por varios anos para que Sargadelos lle produza material bélico. España está en guerra con Francia e as fundicións vascas e pirenaicas destruíronse. Así que Sargadelos é unha boa opción. O certo é que nos seguintes anos a fábrica só elaborará municións. Estas ruínas son o que queda daqueles altos fornos de Sargadelos, aínda que tamén sobreviviu ao paso do tempo a rede de canalización de augas do río Xunco e os bosques do arredor. Aqueles bosques foron o grande motivo de conflicto entre Antonio Raimundo Ibáñez e os campesiños da zona. Os altos fornos de Sargadelos eran do tipo común en Inglaterra. Utilizaban carbón vexetal que se obtiña mediante a combustión de cantidades inxentes de madeira. Baixo protección do exército, Sargadelos podía explotar un bosque enorme de 1.500 hectáreas, que equivalería a unha quinta parte da superficie actual do concello de Cervo. Estes bosques que eran comunais pasaron a depender de Ibáñez, que lle restrinxiu o seu uso aos labregos. Os campesiños xa non podían cortar libremente leña para as súas casas. E ademais, non só iso, tiñan que carretar leña e mineral para Sargadelos varias xornadas ao ano. Ese abuso provocou un motín. En 1798, 4.000 asaltantes armados con todo tipo de apeiros saqueaban e incendiaban os altos fornos de Sargadelos. Na súa maioría eran labregos da comarca, pero tamén acirrando a multitude había curas e fidalgos que vían na industria unha competencia aos seus privilexios. Aquí vemos representacións do que pasaría a historia como Marqués de Sargadelos aínda que nunca tomase posesión do seu título. Antonio Raimundo Ibáñez non só conseguiu sobrevivir ao motín, senón que ademais reedificou os altos fornos e construiu unha fábrica nova, a de Louza. Nas estanterías do museo que leva o seu nome podemos ver pezas orixinais daquela fábrica que se creou en 1804 e que sería un dos últimos logros do Marqués e o que lle daría sonato aos nosos días. Pero non puido disfrutala. As tropas inglesas, aliadas das españolas, acaban de entrar en Ribadeo e Ibáñez teme pola súa vida. O pobo acúsao de apoiar os franceses que días antes ocuparan a vila. En Ribadeo hai moita confusión e tumultos, así que Ibáñez decide fuxir. Pero logo lle sae ao paso unha turba dirixida por veciños cobizosos e pola interesada curia de Mondoñedo e que conta co beneplácito dos aliados ingleses. No ataque acaban coa vida do Marqués. Naquelas circunstancias nunca aclaradas morría Antonio Raimundo Ibáñez. Coa súa morte iniciábase a decadencia dos altos fornos que pasarían por diferentes etapas ata a súa desaparición definitiva en 1875. Pero por que fracasaron os altos fornos de Sargadelos? E por que aquela industria pioneira non se estendeu por toda Galicia? Básicamente porque non había suficiente materia prima. Non había ferro dabondo para unha gran siderurxia. Unha fábrica como a de Sargadelos consumía ao principio unhas 4.000 toneladas ao ano. Pero se quería medrar necesitaba bastante máis. E os xacementos da zona non eran tan ricos. De feito, en Galicia si había xacementos de ferro importantes coñecidos desde a antigüidade. Pero o certo é que os nosos veciños asturianos e os vascos tiñan reservas meirandes, uns de carbón e outros de ferro. A fábrica de Louza, igual que a siderurxia, pechaba en 1875, pero grazas ao traballo de homes como Luís Seoane ou Isaac Díaz Pardo, o proxecto de Sargadelos renacía en 1968. Esta nova fábrica de cerámica situouse moi preto da antiga. Hoxe, a cerámica de Sargadelos e os seus deseños perviven como un símbolo da identidade cultural do noso país. Empezábamos esta primeira historia contando como se fixo rico o Marqués de Sargadelos en parte grazas á industria do liño, pero que pasou con esta industria?
A manufactura do liño foi barrida pola do algodón. Teas inglesas e belgas elaboradas en fábricas invadiron os mercados españois e desaloxaron os lenzos galegos menos competitivos ao tempo que se perdía o mercado colonial. E a partir de 1840, as teas de algodón catalás acabaron por afundir o sector. De todos os xeitos, houve algunhas iniciativas no sector téxtil en Galicia durante o século XIX. É o caso desta fábrica de tecidos de algodón en Xuvia, que se inaugurou en 1878, que pasou por diferentes etapas e que perviviu ata a actualidade. Pero, en realidade, a industria máis importante de Galicia no século XIX non tivo nada que ver nin cos lenzos nin co ferro.